o Concello fundamentalmente agradecer o traballo que vou personalizar en Carlos, que é o director, pero bueno, o traballo de toda a xente que está detrás e que sin ela sería imposible levar a cabo este evento. Unha aposta clara por continuar, temos que implicar a Xunta como sexa, definitivamente. Eu creo que a Diputación quedou aberto un camiño embarcado, o cal, bueno, se vai asegurar a continuidade do festival, do Fetega, e tamén pois agradecer as compañías que nos acompañaron, especialmente pois, aproveitando que están aquí, a mala sombra que creo que nos trouxeron un espectáculo. Bueno, a xente pasou no ben, a xente reflexionou e, desde logo, o papel que fixeron foi espectacular. Gracias e espero ver po ano. Xa vos deixo con Carlos ou non sei.